que tal? Comezamos o capítulo número 118 de Recuncho Gamer Podcast. Que tal? Un saúdo de Iago Gordillo. Aquí onda sempre, como cada martes, desde a canle de Twitch, twitch.tv/Recuncho Gamer. Pois unha pausa por entroido. Nada, vamos unha semana máis tamén nas canles habituais de podcasting, pois basicamente onde escoitedes podcast, malo sea que aí non estemos. E quen hoxe está connosco, pois temos aquí unha tripla vivente e vivinte tamén por outras cousas, 20 porque se conta 20. En fin, que tal moi boa, Joan? Zombi, yo caneco, o caneco zombi, zombi, yo caneco, zombi. Esta canción non a coñecía. Ti, Ana Boa, que tal moi boas? Non, eu non, pero é que estou rindo moitísimo xa con todos os comentarios que hai polo chat, pero tampouco coñezo a canción, John, perdóame. Pero non coñecedes ese momento do luar maravilloso en que unha señora comezou a cantar esta canción? Teño que pasármelo despois porque é maravilla. Pues, hombre, pues eso, un saúdo tamén a xente do chat que se está desentrando por aí, tas Rex, Xerxes, bueno, máis xente que vai entrando por aí, basta a mil, pero tamén me xa acabo de saudar. Nada, como sempre, pues eso, míos aquí a Recuncho Gamer. Si sabedes que podes seguir todas as cousas que imos facendo aquí no Recuncho en @RecunchoGamer nas redes sociais habituais, cada vez menos algunhas outras, Twitter. Nada, hoxe imos falar de zombies, que como por aí cantan algo polo chat, in your head, zombie, como cantaba Dolores O'Riordan. Ese é o tema de hoxe. Vamos a falar de zombies, aproveitando un poquinho que está a piques de sair un novo Resident Evil, que tamén das franquías emblema deste tipo de series. Pero antes tamén faremos un pouco repaso de máis cousiñas, entre elas que retomamos ahora directos no Recuncho esta semana, que témola bastante movidiña, xa que este mércores imos ver se rematamos por fin o Zelda danés de Dinamarca. Tamén ya daremos algún show en galego, como estamos facendo estes mércoles. Os xoves probaremos un poquinho as cousiñas que está sendo no Steam Next Fest. O venres, non sei que hai de o venres de Pokémon, John. Non sei o que é iso. Pokémon Presents, en que van a presentar todas as novidades do 30 aniversario de Pokémon, 30 aniversario de Pokémon, incluída seguramente a 10ª xeración de xogos de Pokémon. Entón vamos ver como estragan a miña ilusión esta vez os de Nintendo. Vale, nunca perderé a esperanza. E o sábado, todo ben, pois pola mañá estaremos estreando o Resident Evil Requiem, aquí tamén o gameplay. Seguramente non fagamos enteiro en gameplay, o sea, gameplay completo en streaming, como fixemos con Resident Evil 4 Remake, porque xa está. O experimento estivo bonito, pero vamos igual ir máis na intimidade do susto e do erro. Dito cal, se os parece, imos xa a poñernos en modo, iba a decir acción, bueno, poñernos en modo novas, así que vamos a ver un pouco que deu estas 2 semanas de actualidade. Fantasía, Kenny Valerio Lázaro. Saúdo a todos a xente que entende esta referencia. Xa está de máis próximos a ser zombies tamén. Bueno, vamos a comentar cousiñas varias, un pouco por enriba tamén porque vou comentar cousiña. Eu vou a sacar aquí, comezo eu, xa que estou aquí a esquerda, non sei orden de esquerda a ningún lado. Neste caso, pois, dunha cousa que se anunciou no última State of Play, destas cousas que se chama o Shadow Dropping, que basicamente, hola, que tal, xa saiu. Aquí coñeces como hola, que tal, xa saiu. En este caso, pois era a colección do 30 aniversario do Rayman, que era, pois eso, bueno, un recopilatorio, era unha remasterización do primeiro Rayman, collendo varios dos ports saídos en consolas. Saiu a versión de Jaguar, neste recopilatorio, principalmente de PlayStation, versión de MS2, versión de Game Boy Color e versión de Game Boy Advance. Non sei por que de Saturn, bueno, non está, pero bueno. Eu lo quería porque é esencialmente igual que de Play, entón non hai excelente diferencia. Sí, hai matices, pero bueno, porque a MS2 creo que hai algún cousinha por aí. En fin, a cousa... Ademais, entonces, basicamente, porque ten os extras, penso eu. Pode ser que esteja por aí o dos extras, ademais. Claro, e que pasou? Porque as redes, bueno, con que as redes son máis para menos redes e máis de cortar todo.
Pero, en fin, que hubo certa comentario, non sei se chega a categoría de polémica, polo tema da banda sonora, na que se anunciou que se ia facer unha versión remasterizada da banda sonora, pero que había posibilidade de escoitar a banda sonora original que viña co xogo. Cal foi a sorpresa de algúns dos aficionados? Que parte da banda sonora, se escolle esa versión retro do xogo, non é a mesma que aparecía nas versións, tanto calquera das consolas nas que se fai referencia. Digamos que hai uns temas en concreto que non cambian. Isto a que responde principalmente? Pois que na banda sonora original do Rayman non era o único compositor, había varios, entón digamos que en algúns casos sí que se conseguiu manter os dereitos destas pezas dun xogo que lembramos que ten 30 anos, co cal esas licencias normalmente duran menos, ou hai que renovalas ese mes, entón por aí pode ser a dificultade. O que pasa é, claro, sí que é certo que algunhas novas composicións pois non cubren o espírito. O sea, a nivel de preservación de videoxogos, é certo que aí se está transformando o xogo. É certo que é unha cousa que non se mencionou a nivel de comunicación, que non é que pasou, por exemplo, co caso do Sonic 3, cando se recuperou aquí fai 2-3 anos, que sabíamos que había unha cousiña con músicas de Michael Jackson, que nunca se recoñeceu, e, polo menos, desde Sega sí que se dixo que, bueno, non vai estar a banda sonora completa original, pero, polo menos, está comentado. Entón, bueno, pois isto sería un pouco o que aconteceu. Pero sei... o que dixeron foi que ia haber música original, pero non toda. É dicir, mintiron, pero ocultando a verdade, pero media... Unha cousa un pouco chunga, verdade? Porque para iso non digas nada. Digo eu. Realmente non é que dixeran, realmente dicen, hai unha nova versión, o sea, fixas unha polo compositor dos últimos Rayman, do Origins e do Legend, pero dicían, podes cambiar a banda sonora original. Vale. Entón, nese momento automáticamente, pues, vale, pois, como teño aquí emulación, pois tiro tal cual o original. Pero, claro, cando vas a escoitar a música original, ves que algunhas das fases, algúns momentos, pois teñen outra música nova, que creo que tamén realizou o mesmo que se encargou da remasterización. Entón, claro, cambia. En algúns sí que cambia o ton. Non entro en ser mellor ou peor, senón que, claro, estás perdendo un pouco o ton da obra. Sí, que é realmente algo que a xente merca polo componente nostalgia e o non ser o mesmo, entendo, é comprensible a decepción, claro. Sí, eu creo que é unha cosa que se comunicas, en plan, pues, nalgúns casos as cancións mudan, pois, por dificultades licenciadas. Creo que se o abordas ou explicas, igual non satisfaz, pero, bueno, por lo menos, que logo chega un punto xa de a nivel de bulamen e demais, porque tamén, se que digamos que o algoritmo me deu moito Rayman, o primeiro fin de semana que saiu, xa a nivel de cosas de por Reddit se leu, que xa non vai haber máis soporte, acabou o soporte post do xogo. Digo, pues acaba de sair un día e hai unha versión física que acaba de sair en 5 meses ou así. O sea, eran xa cosas en pouco sentido, pero tamén un pouco de atallar esta situación desde as redes oficiais de Ubisoft, seguramente aí estamos escoitando os fans, parémonos ou faremos o que sexa posible. Un mensaxe dese estilo xa no primeiro ou segundo día, seguramente, por lo menos, calmaría esas aguas un pouquiño. Non digo que teña solución todo iso, pero sí que eu creo que... Claro, é que ao final se o xogo original lle quitas o son, non? Entón tamén perde o ton. Entón ao final tes un xogo sin ton ni son. Non pode ser 5 minutos calado para iso. Alguna cousiña que responder? Porque, por exemplo, eu creo que ti estás relativamente interesado en mercar... Sí, eu estaba interesado, pero... Visto, vou esperar a que baixe de prezo. Sí que o pillarei cando baixe de prezo. Até porque nunca cheguei a pasar de todo o Rayman. Sí que xoguei moitas veces, pero como nunca fun de PlayStation, quero dicir, na época en que estaba en PlayStation todo o mundo tiño Rayman, non o xoguei. Despois sí que xoguei un pouco así por emulación, máis adiante na vida, pero nunca cheguei a pasar, teño curiosidade. Pero iso, este tema da música é algo que me bota moito para atrás. Porque eu entendo, non, que hai problemas de licencias e tal, pero un xogo perde toda a esencia sen a música. E xa mo fixeron co Sonic Origins, e traguei porque é Sonic, pero co Rayman... E hai exemplos coñecidos, o caso Crazy Taxi, por exemplo, cando xa pasou a selección de Dreamcast a PlayStation, na seguinte xeración, que xa era... Que a música está ben, o que pasa é que, claro, é un show que depende tanto e ten tanta personalidade da música que acompaña o xogo. E co Super Meat Boy tamén pasou. Que
que o pillei na Switch, e cando pillei na Switch dixen, pero esta non é banda sonora do Super Meat Boy. Foi unha decepción enorme. Tema complicado o tema da xestión de dereitos de música, sonorización e este tema. Eu direi que a min de rebote o que me valeu é que me metín por fin en GOG, en GOG, tal, e había un pack de Rayman 1, Rayman 2, Rayman 3, o Rabbids e Origins, creo que era, a metade de precio que o 30 aniversario. Sobre todo, ao final, pues teño todo Rayman así de repente, claro, para xogar en PC neste caso, pero bueno, pues eso, as versións orixinais. E aparte que desto que entra en 2, ordenado, digo, ostras, fai que non entro en 2. Bueno, claro, porque Ubisoft non fixo un Sega e quitou as versións vellas para deixar as novas, non? De momento non, pero cuidado que eso creo que ahora mismo o Rayman original segue estando, claro, en GOG xa funciona un pouco distinto, pero creo que ainda están disponibles en PlayStation 3 e en PSP, por exemplo, que houve unha versión aí por aí. Pero, por exemplo, Konami xa empezou a quitar cousiñas ahora que anunciou os Metal Gear novos, pues tamén xa empezaron a desaparecer as cousas das que van sacar remaster, xa empezaron a desaparecer as anteriores que había. Que eso tamén xa fixo co Sonic, hai máis xogos, pero bueno. En fin, seguimos falando como está, se podría avanzando. Neste caso, a min isto cóstame moitísimo, pero estou falando un xogo que creo que está no top máis vendido esta semana, ainda así, a pesar de todo. Os Pokémon... Sí. No top de vendas da eShop está agora mesmo, número 1, Pokémon Vermello versión española, número 2, Pokémon Verde Folla versión española, e número 3, Pokémon Fire Red versión inglesa. Son os 3 que están no top 10 de xogos máis vendidos da eShop desta semana. Ainda nin saíron. A cousa foi que hai uns días, exactamente unha semana antes do Pokémon Presents, non esa música, non. Pero non é música, é o vídeo, a música está por noticias. Sigan. Pois unha semana antes anunciaron unha cousa que esperaban moito os fans de Pokémon, que é reeditar os xogos de Game Boy Advance de Pokémon. Neste caso, o Fire Red e Leaf Green, que son os remakes da primeira xeración. Só que isto, Nintendo é como a fábula de Monkey's Paw, non? Da pouta do mono, que lle pides un desexo e che dá ese desexo da maneira máis revirada posible. Pois Nintendo fixo iso. Entón, para facernos unha situación mental de como está a situación agora mesmo con Nintendo Switch ten un online que tes que pagar obrigatoriamente se queres xogar online a calquera xogo, que ten un modelo máis caro que custa 40 euros ao ano, penso, suscripción individual, e que inclúe xogos da Game Boy Advance. Inclúe o catálogo de xogos da Game Boy Advance. Todo o mundo esperaba que metesen aí o xogo, tería lógica, non o fixeron. Existe outra suscripción máis que toda a xente que xoga Pokémon tamén ten, que é a suscripción do Pokémon Home, que custa 16 euros ao ano, que che permite ter no Pokémon Home os teus Pokémon. É máis ou menos imprescindible para poder pasar hoxe en día Pokémon dun xogo para outro, dunha xeración para a seguinte e cousas así. De feito, estes Pokémon, que o Pokémon Fire Red e Leaf Green, van ter conectividade con Pokémon. Tampouco meteron nesa suscripción. O que fixeron foi sacalos, aparte, por 20 euros cada un. E ollo, colleron a ROM directamente, nin sequera fixeron un mínimo de adaptar, non, colleron as ROMs directas, porque cada xogo por separado custa 20 euros, entendendo por xogo por separado, cada ROM por separado. Entón, a ROM do Pokémon Fire Red en inglés é un xogo, a ROM do Pokémon Fire Red en español outro xogo, a ROM do Pokémon Fire Red en italiano é outro xogo, a ROM do Pokémon Leaf Green en inglés é outro xogo, e así todas as combinacións de xogos con idiomas, cada un por 20 euros, de maneira que, se queres xogar en diferentes idiomas, pagas de novo. E a emulación, que digo a mí parece moi ben a emulación, hai xente que se mete con emulación, pero que eu xa teño o xogo, que o comprei hai moitos anos, e podo tranquilamente extraer daqui a ROM e xogar onde me pete. Por qué? Porque este xogo é meu. Este xogo agora mesmo, se queres comprar a segunda man, vale máis de 100 euros, correcto, pero eu xa o teño. E podo extraer a ROM, cousa que xa fixen, e podo xogar no meu móvil, podo xogar no computador, podo xogar ata no microondas se me apetece, porque hoxe en día todo ten emuladores.
E Nintendo, se quere xogar na Switch, nese aparello en particular, vaime cobrar 20 euros. E non me parece ben, porque son 20 putos euros. E vale, eu defendín cando sacaron... En cada idioma. En cada idioma. E eu defendín cando sacaron, no seu momento, na 3DS, os Pokémon vellos, os da primeira e segunda xeración, os de Game Boy, porque valían 12 euros, penso que valían cada un, pero daquela non había ningún tipo de suscripción. Todos os xogos que saían da consola virtual era o que valían. Tú comprabas cada xogo vello así, e valía 12 euros. Cando saíron eses xogos, tiñan tantos anos como agora teñen o Pokémon Fire Red e Leaf Green, que son igual de bellos. E agora, porque lle sae da pataca, cobran 20 euros. E antes, daquela, meteronlle cousiñas de conectividade, cousas ou transportes desde o primeiro día para poder pasar os Pokémon. Neste ni sequera fixeron iso, neste non fixeron absolutamente nada. Colleron unha ROM. Agora responde a Xerxes. Colleron unha ROM, meterona na eShop por custo cero, venden a 20 euros. Bueno, custo... Decir, ni sequera hai versión física. Hai unha versión física no Xapón que non inclúe o xogo. Que só inclúe as caixas, que tamén... Pero o que quero dicir é... Ata que punto chega a cobiza de Nintendo? É que até podían metelo no servizo da suscripción ao mesmo tempo que o vendes a parte na eShop. Dis, vale, a xente que non queira pagar a suscripción ten a opción de... Pero non! É como obrigante a pagar 20 euros porque saben que toda a xente que ten a suscripción e quere xogar a Pokémon vai vir ao rego e vai comprar o xogo. E non me parece ben. Porque... Entón, o que vos quero dicir é que se ides a xogalego.gal podedes descargar o parche en galego do Pokémon Fire Red e poder xogar a Pokémon Lume Vermello en galego en calquera dispositivo que teñades. Isto, como decía alguén que lle... Sí. No, e aparte, unha cousa que non están contando, é imposible conseguir completar a Pokédex dos xogos de Pokémon, por tanto, imposible completalos ao 100%, tendo só esas dúas versións. Porque os xogos da terceira xeración, para conseguir todos os Pokémon, os 300 e pico que había daquela, necesitas o Fire Red, Leaf Green, o Emerald, o Sapphire, o Ruby, e máis conectalos cos xogos de GameCube, o XD Gale of Darkness e o Pokémon Colosseum, que van meter ese sí na suscripción de Nintendo de GameCube só disponible para Switch 2, pero non vai haber conectividade con estes xogos. Entón non podes conseguir todos os Pokémon. Entón, ni sequera podes gozar deses xogos como é debido, e completalos como é debido. Xerxes, o teu Pokémon Esmeralda, se o tes completo en caixa agora mesmo, con manual, non custa 100 euros, custa 300 euros. Eu teño. Cousa que me parece fatal, porque teño aquí xogos que eu quería que valesen pouco diñeiro, porque quero comprar, non quero vender. E teño xogos aquí que valen 300 euros, e non quero. Esto, como decían unha persona que coñece a Ana ben, Nintendo sempre gaña. No, é algo así. Non é ningún secreto que eu evidentemente amo a Nintendo, pero nunha relación de amor tamén tes cousas que non todo te pode gustar e evidentemente tes toda a razón do mundo, que isto é como... Non sei, tanta codicia que me está lembrando que sei, os Sims, que tamén é un xogo que amo, pero se queres desfrutar máis ou menos da experiencia tens que gastar centos e centos de euros, pero é que fíxome moitísima gracia que dices agora ao final, porque que non podes completar a Pokédex, entón o moto de Pokémon de faite con todos xa non funciona. É un pouco heavy, Sí. Eso non sei que é máis heavy. O tema de separo por idiomas, que iso directamente porque usas o mesmo sistema que tes nos emuladores online dentro do Nintendo Switch Online, ou que realmente este terceiro máis vendido en España a versión en inglés. E que non sei que me sorprende máis. Son os guiris de Benidorm. Non, iso debatino cun creador de contido portugués, que non me lembro como se chama, geek non sei que.pt, que o sigo no Instagram, porque a lista de máis vendidos é de Nintendo Ibérica, non é de España. Entón inclúe tamén as vendas en Portugal. E como non ten versión en portugués, moita xente en Portugal compra o xogo en inglés. Efectivamente, xa se di que correr nos comentarios de zombies, efectivamente.
Pucificar sí que está. E imos ir ca última, pasa que non quero tampouco parar moito máis porque tamén temos que dar aquí o tema zombies. Custounos aquí andar ca nostalgia mal. Tema de cambio de postos a nivel de empresas de videoxogos, neste caso, no caso de Microsoft Gaming, que... Microsoft. Sempre desde o respeto, como lle tivemos a Nintendo, fai un pouco. Pois que a Sharma, que foi nomeada CEO, EVP, ahora mesmo que non me sabe así, eso gana que ten máis idiomas que a min. Bueno, EVP é CEO de Microsoft Gaming no lugar de Phil Spencer. En este caso, pues bueno, foi esta fin de semana, así un pouco creo que sorpresivo, según contan por aí. Nada, un pouco a traxectoria, se non estou trabucado, o perfil de Satya Nadella ve un pouco estaban divisións relacionadas coa IA, creo, non? Sí, correcto. O cal a min me parece bastante preocupante, non sei a vos, pero a min a verdade é que non me gusta un chisco. Podo? Ou queres continuar? Sí. No, dale. Eu, por unha banda, entendo que Phil Spencer quera baixar do carro porque leva 38 anos xa traballando nisto. Entón, evidentemente, pois para ele xa era a hora de retirarse, obviamente. Cantos anos tes? Es máis novo que a min? En fin. 37, teño 37 anos. Vale, eu tamén. Ok. Menos mal, pensei que eras máis novo que a min, que se me ia dar un tabardillo. A min, claro, 37 e 38 anos realmente que o tipo levaba en Microsoft. Entón, evidentemente, a mí me parece normal que queira baixarse un pouco. O que me pillou moi por sorpresa foi o de Sara. Pero hai tú teorías das conspiracións esas que queiramos e probablemente con algunha achemos o resultado. A nova saiu o venres e saiu porque foi realmente unha filtración de IGN. IGN enterouse do que acontecera e o filtrou. Os empregados de Microsoft se enteraron a través diso. Realmente o comunicado de prensa estaba datado para sair o luns. Non sei, eu teño moitas teorías, a verdade, un pouco tolas na cabeza, non sei se debería compartir, pero é certo que realmente acabas de cortarlle pescozo non, pero digamos que dúas caras bastante visibles da nosa industria que de repente, da noite a mañá, desaparecen. Non sei cal será o futuro de Microsoft, pero eu sei que a última xeración XS foi un bastante desastre. Agora están invertindo todo en Xbox Play Anywhere, XPA, e a nova consola portable, pero, bueno, portátil, pero... Non sei, ou seja, quero dicir, marchando estas dúas personas de repente... É que está sendo a xeración rara, porque tamén, digamos que en Sony tampouco está sendo o sea, obviamente a nivel de vendas da consola ben, pero sí que é certo que a nivel de, sobre todo, de feeling de xogos que chegan ou sensacións, eu creo que de xogador medio creo que é unha xeración rara tamén, porque é que tamén estamos nunha época que sí é certo que xa a nivel, por exemplo, gráfico, xa hai uns topes aquí ahora mismo que son difíciles de ir batiendo, máis que nada porque logo tamén é difícil realizalos, o sea, xa non é só que as máquinas podan correr, pero que tamén hai que deseñar esos mundos con ese detalle máis, que non sei hasta que punto está funcionando. E logo sí que hai unha sensación nestes postos, creo que tamén non sei se pasa un pouco con Phil Spencer ou que estaba anteriormente neste posto, pero a xeración diso de, porque se critica moito de que, bueno, unha persoa que igual non entende videoxogos ou que non é un perfil máis achegado a videoxogos, realmente estamos vendo que nos últimos ano e medio o que está sendo a nivel de crítica e público un poquinho máis recollido son desenvolvementos máis pequeniños que teñen algún enfoque, unha personalidade máis marcada. Estamos falando do Astrobot, do Claroscure e outros tantos que quedaron aí tamén finalistas estes anos que creo que o camiño o que está pedindo a xente é un pouco máis ideas frescas, que obviamente iso é complicado para unha empresa grande porque o risco non lle gusta nada. Está pasando tamén en cine, está pasando en series e máis. Entón, claro, non sei quen vai ser valente de pillar un aparato tan grande e ir pillando riscos, pero eu creo que máis ben de orzamentar, creo que igual de me facer un triple, cuádruple A, igual con varios intentiños máis pequenos. Eu, pues, un exemplo de unha empresa que creo que tamén ten outro tamaño máis, que está saindo bastante ben, é Capcom nos últimos anos, que está con uns tamaños de videoxogos e uns resultados, que obviamente ten súas franquías, nichos e demais, pero, por exemplo, é unha empresa que digo, joder,
está tendo resultados, eu creo que está indo ben. Claro, é que aparte, aprofundando no que dis, vivimos nunha época de estancamento tecnolóxico, primeiro por culpa da pandemia, despois por culpa da IA, que todo a memoria RAM, o almacenamento, os discos ríxidos e tal, está aumentando de prezo moitísimo, entón o consumidor tampouco pode facer frente a eses gastos. De feito, as consolas é a primeira vez na historia que están subindo de prezo conforme pasa o tempo. Entón, claro, estamos nunha época de estancamento que non podes ir como antes, o sea, o estilo de sempre de Microsoft e de Sony, non tanto de Nintendo, de ir ao máximo de tecnoloxía, ir ao tope tecnolóxico, porque non che dan, os cartos non dan, as contas non dan. Entón, por aí non é o camiño. De feito, hai rumores agora que escoitei de que xa están falando da Play 6, cando a xente ainda está usando a Play 4. A xente ainda non deu o paso á actual xeración, ainda está na xeración anterior. Entón, ai, mi madre do Interram. A ver, realmente unha nova consola, como teño entendido, comeza a desenvolverse o día despois de que saia a anterior. Entón eu entendo que xa están traballando na seguinte. Pero eu non sei vos, pero eu a xente coa que falo na miña propia opinión tamén, a min ata certo punto dame igual a cantidade de píxeles que teña dentro da pantalla do meu videoxogo e o superrealismo con tal de que me deas, prefiro unha boa experiencia, un xogo que me enganche, pero sobre todo tamén, tal e como está a vida, a nosa idade, algo que eu non teño que sentar e dicir, vale, pois agora vou estar con isto 2 horas porque isto é un xogo que precisa da miña atención e teño un Death Stranding. Un Death Stranding eu teño que sentar e preciso un montón de tempo e o próximo día non me apetece. E tardo un mes en volver e me volve a acontecer o mesmo. Pero, sin embargo, un Vampire Survivors, por dicir a primeira cousa, non? Unha experiencia así máis ou menos veloz ou unha historia que narrativamente te leve, como un Life is Strange, por exemplo, algo así, sabes? Penso que agora mesmo estamos nun momento no que priorizamos iso sobre outras cousas. A lo menos na miña propia experiencia, non sei vos. Sí, de feito, eu ainda arrastro o estrés postraumático do Elden Ring, que non me dá metido en xogos grandes, tal. Este ano metí un Ghost of Tsushima en Nadal, porque, bueno, tiña máis tempo, que fose, tal. Pero sí. Fixeches o Vampire Survivors, eu estive dando plantas contra zombies un poquinho esta tarde, que tamén hoxe nos pega, pero que máis. Sí. É que eu penso que está pasando na industria do videoxogo o mesmo que tamén na do cinema, que é que se priorizan as grandes producións carísimas con efectos especiais superbos, escenas de acción e tal, que duren 3 horas os filmes, que duren 50 horas os videoxogos, se está perdendo o que é a esencia propia de contar unha boa historia, ter unha boa xogabilidade no caso dos xogos, sí. Porque ao final o que vende é, mira que graficazos, que acción, que escenas. Estamos vivindo nese tipo de cultura agora mesmo. Eu espero que baixe un pouco, que nos próximos anos vexamos iso que, bueno, un pouco máis a tendencia que está vendo agora, pero máis grande, que é que os indies vayan collendo máis espazo, que se aposte por xogos máis pequenos, pero cunha mellor narratividade, cunha mellor xogabilidade, non? Con outros recursos. Porque tamén, unha cousa é que as limitacións que había antes tamén facían aumentar o enxeño de buscar maneiras de sobrepasar as limitacións. Agora que o ceo é o límite, pois xa todo vale. Non é así. Por último, por recoller aquí o que se comenta polo chat e tamén por concluir un poquinho, ditas a Dex que están a facer xogos que pretenden ser hiperrealistas, que custan un rir, e eu creo que a xente está farta. Que fagan xogos que parecen xogos, que aprendan un pouco dos indies. Logo tamén relacionando un pouco co tema tamén da IA, das consolas próximas, que o Late RAM tamén subiu moito, porque, claro, a Steam Machine, lembremos que está anunciado para este ano, pero desde que se anunciou non se sabe nada máis dela. Eu creo que está tamén o tema dos materiais e máis, que ando cruzando os dedos para que o meu ordenador de 11 anos non lle dé unha pechusque, Viaja da pechusque. Que dicir que Valve moi ben, que Valve aposta por Linux, porque e non por Windows. Microsoft que vaya para onde eu che diga. Sempre desde o respeto. Desde o respeto, pero eu odiaba a Microsoft antes de que fose mainstream, que os saibades. Que en Microsoft tuvo ideal. Bueno, da igual. Tito Carveña, vamos a seguir, vamos para... No, esto comentar nos va a levar a tumba este paso. Venga, hala.
vas a ver que playback isto, non te preocupes. Pois hoxe vou falar de zombies en videoxogos. Principalmente vai ser videoxogos, nos que os zombies son o prato principal, digamos, do xogo, ou a excusa principal para que tanto a historia como as mecánicas xiren en torno a eles, pero tamén en algún caso falaremos tamén de cameos de zombies por aquí. Tamén foi a pregunta que vos deixamos por redes sociais e que tamén podes comentar por aí polo chat agora en directo ou nos comentarios do YouTube e Spotify. Antes nada, o tema zombies, claro, non sei se sabedes, porque eu sonaba que isto viña de lonxe a nivel de tradición e demais, pero as orixes do termo zombie creo que están en Haití, fai máis de 400 anos. Haití. Tanto en Haití como en algunhas rexións de África, basicamente o concepto de zombie originalmente viña de unha persoa que morría e a través dun rito de vudú pois se devolvía a vida, pero estaba controlado por esa persoa que devolvía a vida. Entón, digamos que isto é a orixe un pouquiño do concepto disto desde o punto de Haití. Claro, vai chegando a nosa época e xa entran máis pois outras cosas que toman control diso, como poden ser viruses ou fungos, por exemplo. Está pasando así. Que dicir sobre ese dos zombies que sí que está baseado, o sea, sí que hai datos reais de que sí que teñen feito en persoas zombificalas na vida real para ter traballo man de obra escrava. Que o que facían era, primeiro, cando unha persoa tiña unha ferida, metíanlle a través do sangue non me lembro que sustancia era, pero unha sustancia que facía parecer que estaban mortos, non? Que lles ralentizaba o corazón, entón, visto desde fora, cos aparellos da época, quero dicir, co sistema da época tuvíalo e parecía que estaba morto. Entón, enterrábano, despois ían desenterralo, metíanlle unha sustancia tipo burundanga e destas que che quitan a memoria a curto prazo, a orientación e que fan que fagas o que a outra persoa queire, e tiñan os drogados traballando como man de obra. E iso está... Hai rexistros históricos de que iso aconteceu. Hostia, el capitalismo. Que guai. Eu o único que sabía de zombies, bueno, como dicían aquí polo chat veladamente, pero o que sabía de zombies era a xente que saía a votar. A nosa. Vale, bueno. Sí. Sí, veladamente decía unha palabra que é sinónimo de bosque. Sí. Non, pero oes, ten moito sentido o de que os zombies vayan votar, porque cando era Fraga votaban os mortos. Iso que... Por que explicas? Acabas de facer un mansplaining. Acabas de mansplainear o meu chiste. Cancelado. Tamén me reventou a miña sutileza, non te preocupes, Ana. Ti fuches cosacho, nos fomos aí tranquilamente, tal, cosendo ti. É que vos prometo que non pillei por onde íades. Non pasa nada. Non pasa nada. Foi sen querer. Cal é o primeiro xogo de zombies? Pois do que puiden rascar por aquí, temos que ir ano 84, polo visto. Neste caso, un xogo que, para sorpresa de ninguén, chamase Zombie, xogo saído para Spectrum. Neste caso, pois é un xogo de perspectiva isométrica, a nosa favorita, verdad, John? Basicamente, estás nunha especie de cidade antiga, bueno, rodeada de muros, e por aí hai zombies. E o que tens que facer é atraelos, vou ser unha parte con que se vexa un poquinho isto, telos que ir atraendo e que vayan ata un barranco, entón facer que caian por ali. Aparte de ir como humano, que creo tamén vas de humano en algún momento, tes un helicóptero para facer isto. Pois eso, aí estamos vendo un momentiño que tens que achegarte un poquinho a eles para que se interesen en ti e despois, pois eso, levalos a zonas por onde poden caer. E se non, creo que tamén é máis seguro. É como unha especie de comecocos a inversa de algún xeito. En vez de, bueno, sí, es perseguido. Bueno, e logo tes que atraelos. Cuidado, para unha vez que me están aquí dicindo que para unha vez que me meto no terreo de Spectrum que en fin. O xogo é un pouco esta na discoteca pola noite, non?
Pero mira, Veñen os homes zombies detrás todo o tempo. pero o concepto, por exemplo, tiñámoslo xa nun xogo de arcades do 81, creo que é 81, 82, que é o Flickies, por exemplo, que logo teve unha versión, vou ir a Sonic, xa sei, Sonic 3D, Flickies Island, que era o concepto era este, tiñas que ir pillar uns paxariños que chegan seguindo e leválos a un punto determinado. O sea, que o concepto a nivel de xogo é un pouco mesmo. Entón os Flickies son zombies, estás dicindo? No xogo ese en concreto, sí. Logo o Flick era un xogo que ibas cun poliño, pasa que eran 2D, e tiñas que ir pillando outros poliños máis pequeniños, evitar que os gatos e distintos inimigos que hasen por aí, pois evitaran que os tocasen para que non perdeses e máis. E polo menos vamos a facer un pouco de seguimento de, igual que cando se fai aquí, cales son as vosas pelis favoritas de zombies? Pois cada un señala a súa, non vamos aquí ir señalando algúns dos momentos con zombies que nos chaman a atención. Vamos a ir en orden relativamente cronolóxico, logo eu vai facer así unha cosa un pouco máis, non é xogo propiamente, creo algunha das cousas. Pero yo falar das súas merdas. É que a mí non me gustan os zombies. Bueno, logo vamos a intentar convencerte do contrario e demais. Entón, eu vou ir, claro, tiña aquí primeiro pero teño que cambiar a orde porque efectivamente este creo que é anterior. É un xogo que creo que xa teño mencionado alguna vez porque sempre me fascina o concepto de que exista, que empeza por M e sigue por Michael Jackson Moonwalker. Lembro que un xogo saído en Mega Drive, bueno, ten versión tamén para Master System recreativas, pero bueno, vou centrar na versión de Mega Drive que é que xoguei eu. Na que basicamente tes a Michael Jackson un plataformas de Michael Jackson, no que tes que ir rescatando nenos. O sea que, mentres tanto, pues vas cos seus bailes, con estéticas de varios dos seus videoclips, vas soltando por aí polvo estrellas, vas contra mafiosos e demais, e todo isto. Vale, hasta aquí normal. Que pasa? Que logo, na terceira fase, está ambientada nun cemiterio. Entón, os inimigos aquí son zombies. Entón, pois aquí xa un pouco enganchando tamén co videoclip de Thriller. Entón, pois eso. Básicamente, tienes que ir rescatando os nenos de cada fase e despois ir a unha zona onde había un xefe final. Entón, Michael Jackson nesta fase, pois ten aquí zombies que van saltando distintos puntos, pero logo o boss final, digamos, normalmente era ir contra moitos inimigos. Que pasa? Que se a cousa se complicaba, había un poder especial no que podías facer como unha especie de maxia, non? Un poder máxico que consistía en dar moitas voltas e finalmente os inimigos comezan a bailar o teu son. En este caso, pois e morreron os zombies. Valga o complicado concepto de morrer zombies. Entón, bueno, este é o primeiro recordo que teño así de zombies e a súa vez Michael Jackson, que a veces son sinónimos. Bueno, a mí ese momento dos zombies bailando sempre me fixo moita gracia e demais. E logo mencionar rapidamente, por se alguén tamén o coñece, que este xogo no bastante máis pouco, que é un xogo do 93 que é de Lucas, claro, non lembraba eu, é de Lucas Films, que é o Zombies Ate My Neighbors, que o sea, os zombies comeron os meus veciños. En este caso, sea un xogo de acción con perspectiva cenital, na que, pois, efectivamente, temos que ir por distintos paraxes, vecindarios e demais, pois, evitando que... Bueno, con un protagonista que leva gafas 3D, destas de que ten un plástico dun cor azul e outro dunha cor vermella. Pues así podes ver o mundo en 3D. Que guai. Sí, efectivamente. Entón, iso, pues, bueno, con unha estética así, máis ben simpatiquiña, estos dous, o sea, non entramos no terreo gore ni nada, senón que é así unha cousa bastante, bueno, simpatiquiña, dentro do pouco agradable de ver zombies, pero, e bueno, estaba curiosiño, moi noventas de estética, o sea, un señor pelo pincho, moi noventas con finais dos 80, un pouco isto. Sería un pouco este xogo. Está en Super Nintendo, en Mega Drive, saiu neste caso. Eso, Lucasfilms, pero creo que en algún territorio distribuiu Konami tamén, porque nesta época tamén ás veces, pues, segundo territorio, pues, ya outra empresa tamén que non lanzaba e demais. Se nos imos logo a cousas que son fitos importantes de videoxogos, pois, obviamente, estarían os Resident Evil, que sobre todo no ano 96 temos aí dos xogos bastante interesantes no que é o mundo zombie. Aparte son o mesmo xogo de argumento, que son o Resident Evil e o House of the Dead. Só que un é o que bautizou o Survival Horror, que, digamos que o nome ven acuñado do propio xogo, que aparece esa frase Survival Horror ao comezo do xogo.
E o House of the Dead, que era un xogo de recreativas, que xa estamos falado aquí no especial de recreativas, que era un xogo de estos de disparos sobre raíz, que estaban recreativas, que vas con esta pistola apuntando a diversos zombies, pero os dous é unha mansión e hai zombies, e hai no fondo un laboratorio. E a segunda parte un pouco tamén moi paralela, porque a segunda parte vanse á cidade, tanto no House of the Dead 2 como no Resident Evil 2. Entón, bueno, de Resident Evil pararemos un poquinho máis seguramente o mes que ven para falar un poquinho máis en profundidade de toda a saga, pero tamén aproveitaremos tamén xa para recoller que sai o Resident Evil Requiem. Non sei se quer comentar un poquinho nada do Resident e Ana ou John. É que abrir un melón moi extenso Resident Evil. Eu quedo coas magníficas obras que son as películas do Resident Evil, que son todas boísimas de Tetez. Bueno, eu creo É que podedes ver en galego nos arquivos da Meiga. A primeira. Ah. A segunda. Todas non. A primeira e a segunda. As boas. Pero bueno, eu creo que sí que o Resident Evil... sei se o primeiro ou o segundo, pero creo que dos poucos primeiros xogos que tiña a carátula aí para maiores de 15, bueno, 18 creo que era, non sei que era, eu tiña 11 ou 10 así. Bueno, tampouco era tan forte. E aparte, como era en inglés en subtítulos e máis, pues se podía seguir, pero bueno. Todos os DJs de discoteca son Evil Residents de aquí. Pero bueno. Eu teño unha amiga que cando estaba facendo a residencia, en medicina, cando faz a residencia e cando estás facendo especialidade, é residente. Pois chamábanlle a residente Bill, porque tiña moi mala leche. Se está ese o chiste. Moi ben. Pero é verdade. Bueno, hai un chiste de Xerxes que creo que está en proceso de pasarse. E nada. Tiña anotado outro, pero vou non saltar porque creo que tamén o comentan desde o público, entón logo xa paro tamén a expandir un pouco máis. Vou ceder aquí o salto xa despois do Resident Evil. Vamos a saltar a un xogo que, sobre todo, a mí me chamou a atención o tráiler, pero bueno, creo ceder xa na... Porque falamos do tráiler deste xogo que ten que ver con zombies. A ver, porque realmente, bueno, estamos falando do tráiler cinemático de Dead Island 1. Penso que é un xogo do ano 2011 porque é un tráiler que ten unha narrativa en sí mesma que eu penso que ainda agora xa hai 15 anos deste tráiler sigue emocionando moitísimo a xente. É un tráiler no que vemos unha nena que acaba de cair, bueno, que xace, digamos, morta no chan. Toda a secuencia de accións aconteceu en cámara lenta hacia atrás ata que a nena, bueno, que nos explican como a rapaza chegou a esa situación cunha música ademais moi emotiva. E bueno, inda que o xogo, como ben dicías ti antes, Iago, pois o mellor de Dead Island 1 non resultara tanto, eu penso que os trailers no sector dos videoxogos tamén poden ser ás veces desfrutados como obras narrativas e obras de arte, digamos, en certo sentido, tamén en si mesmas. Noutras industrias do arte, como por exemplo no cine, pois temos incluso premios para os mellores trailers, e este é un que estaría tamén aí arriba. Entón, eu penso que isto tamén podría contribuir pois a definir o videoxogo como arte, que é outro debate que, se queredes, podemos ter outro día. E é un trailer no que, claro, ti xogas un videoxogo de zombies e o que vas é mata, pero non conectas con quen é ese zombi, quen é esa persona que morreu e que lle pasou e como morreu e como era a súa vida. Sen embargo, aquí, pois, ves a unha familia unida, como todo se vai desmoronando pouco a pouco, ata que ao comezo os ves actuando como familia normal, que acaban de chegar a un lugar de vacacións e como acabaron nesa situación. E eu penso que te fai tamén un pouco conectar coas personaxes dos zombies, que é algo tamén que penso que directores como George Romero tamén intentaran facer no pasado, en películas, e así, non sei, para min é un dos mellores trailers de videoxogos que hai. Oxalá eu poidera ter a creatividade de ter unha idea así para un tráiler, a verdade. Non sei se vos o coñecíades este. Sí. Eu non, pareceme unha maravilla, agora que estou vendo. De feito, claro, que estou pensando nesta época tamén, outro dos xogos que tamén falamos, a mí me pilla tamén xusto a época desta, de finais de estudos universitarios tal, e lembro de velo
nas aulas e demais. Sí que era unha época que non era tan videoxogueiro, digamos, pero sí que me chegou este trailer, o sea que creo que tamén trascendeu como tamén outros trailers que lembro, pero xa non outro concepto distinto, era o de primeiro Gears of War, tamén apoiándose moito na música, naquela época pues, era o tema este de Mad World, de Gary Jules, creo que era. Funciona moi ben este trailer, verdade? Sí que, claro, comentamos antes de comenzar o podcast tamén, que sí que logo creo que subiu tantas expectativas que igual había expectativas de que fose un show igual máis narrativo, quizás, porque creo que non ten ese componente tan forte, o sea, non é un Last of Us, digamos, nese aspecto, pero sí que o trailer ten esa potencia e sí que tiña esa parte de con 3 minutos, ou menos de 3 minutos, pensar nesas personaxes e o percorrido que fixeron para chegar a esa situación. Sí, Bastante complicado. A ver, o mellor alguén que fixo The Last of Us viu este tráiler e se lle ocorreu facer The Last of Us a Neil Druckmann, como se chame ese señor? Sí, bueno, xa andaría Quen un pouco... sabe? Andaría un pouco nisto. Efecto Mandela. o efecto Mandela. Bueno, pensaba máis en Volvoreta, pero bueno. Sí, vale. Mira, di por aquí Farun que para el tamén un dos mellores xogos de trailers de xogos que viu e a expansión Retime moi chulo tamén di. Eu creo que non vai pasar hoxe porque se me fala de outro xogo, pero creo que se fixemos un ranking de top 10 doides por saber que tal. Top 10 mellores trailers de videoxogos, eu creo que non sai na lista, seguramente. Diría que O de este, seguro. Sí. E a min gustame tamén moito o do Dead Island 2, que penso que tamén pasou máis desapercibido porque o xogo saiu daquela maneira e foi un horror de desenvolvemento, pero é un trailer que me fai moita graza porque non o temos, pero sae un señor hipermusculado, super pijo e tal, correndo por un sitio rollo playa California, cunha música cos seus cascos non sei que, e comeza a correr e ves como de repente o tipo se vai desmoronando, ou seja, se lle comezan a caer os músculos do corpo. E me parece unha chulada tamén como que construe unha historia similar de Dead Island 1, pero a inversa e con un ton un pouquiño máis cómico e menos dramático. Exacto, e ves como todo o mundo de repente toda a súa zona se vai zombificando. Sí, aparte, música con dereitos, así que non vamos a asumila. Sí. Había unha aplicación pro móvil para xente que fai running, que vai correr, que cheguei contando unha historia como que veñen os zombies atrás de ti para animarte a que foses correndo. Que guai! Como non sabía iso? Que chulo. Direi que temos un capítulo que fixemos da Dinosauria serie que está relacionado con Carbine Blade, que tamén ten premisa parecida. Non é zombies, pero bueno, tamén persecucións con aplicacións de correr, sí. Sei que está na música de fondo, non vai a ser que che... Sí, non, pero está baixiño, e senón que... vale. Non conta. Espérate. Entón quedamos en silencio para que se escoite mellor. Non te entendo a animación de Deadland 2. Milladoiro, este mesmo. Fixo, se digo. Ostras, en serio? Eu quero saber máis sobre iso. Bueno, pues logo miramos o que expande por aí Farun. Vamos para outra das... creo que, non sei se a primeira vez que falamos Nati máis eu, así por menos en face to face, foi con esta saga de videoxogos. Sí. Claro, dices, matas un tartario. Joder, estivo ben. O sea, non me ben. Sí, foi unha experiencia super agradable para ti. Falamos de State of Decay 2. Pero sen ironía, Pasáchelo super ben, non te agobiaches nada. Logo me escribiches, quedamos duras para xogar, non? Nin de coña. Non quixeches nunca saber nada máis do State of Decay 2. A ver, realmente, a min o rollo zombie sempre me molou un mogollón e iso que é algo que cada vez custa que te dea máis medo porque a tempada 2 de The Walking Dead xa nada daba medo, xa os zombies xa non daban medo e de aí fixeron 80 máis. Pero unha cousa que quería dicir antes de nada é que cando comezou todo o rollo dos zombies, se comezaron a facer películas, libros, banda deseñada, había un país en concreto que non entendía para nada a cultura zombie, que non comprendían
como iso podía acontecer, que era en Xapón, porque en Xapón non enterran, en Xapón só incineran. Entón, eles, o dos mortos vivintes, os cadáveres así en descomposición, non o entendían. Está simpático, e realmente foron os creadores de Resident Evil, que ali lle chaman Biohazard, por certo, sempre o digo. Sí. Pero bueno, o lío, perdón, que me enrollo. A min un dos meus xogos favoritos é State of Decay 2 de 2018, descubrino un ano despois e logo xa coa pandemia, a verdade que foi un xogo que me cundiu moito polos seus elementos de multixogador, pero que non é un xogo no que, eu penso que non é un xogo no que os zombies sexan o elemento tan principal, senón que é a xestión de base, a evolución das personaxes, o ciclo de día e noite, claro, pero penso que é un xogo que ten máis de xestión e máis de buscar recursos e máis de supervivencia que de zombies. Os zombies non dan medo, pero sí que están aí dándote tensión todo o tempo, cando tes que sair a buscar recursos para cuidar a túa base. E é máis, que precisan as miñas personaxes en concreto, que cada personaxe, bueno, hai 100 personaxes ou algo así e cada unha ten a súa personalidade, a súa forma de falar, as cousas que lles afectan ou non e as cousas que precisan na base. E entón é un pouco máis ben crear unha comunidade de supervivencia nun apocalipse zombie que non tanto matar zombie. Realmente é o que acontece tamén sempre nas películas. Acaban dando moitísimo máis medo ás persoas que hai ao teu redor, noutras bases, por exemplo, que non os propios zombies. Os zombies están aí, pero non te dan susto. Sabes onde está e con non sair de noite xa tes abondo ou baixarlle o nivel de dificultade. Entón, tes que evitar os zombies, tes que crear alianzas, tes que unir a outras persoas para intentar sobrevivir. E é un xogo que a min a verdade é que me rompeu o corazón un montón de veces porque ti tes a túa base coa túa líder, o teu líder, o teu grupo e tal, saes unha noite e de repente unha persoa morre e non é te afecta máis o feito de perder a esa personaxe porque nese momento non podes facer rage quit e que iso non se salva automáticamente, non podes facer nada, que o feito en sí do medo dos zombies. Teño moitas ganas de que saia State of Decay 3, que acabas de poñer agora mesmo aí o tráiler. Eu non lle quero meter presa a ninguén, que o fagan despaciño, que o fagan ben, pero sí que é certo que foi un xogo que xa foi anunciado hai 6 anos, no 2020, con este tráiler cinemático que está moi guai, porque por primeira vez nos presentan os animais zombies. Si é algo, un concepto que 6 anos despois seguiron mantendo no desenvolvemento, non? No 2024 sacaron outro tráiler un pouco máis centrado en gameplay, onde podemos ver máis detalles sobre o xogo, e dende entón, nada sobre State of Decay 3, salvo unha nova hai un mes dicindo que o estudio está super positivo, que o desenvolvemento está indo genial, que é un proxecto moi ambicioso, e para min é ese xogo no que sí que me vou gastar os cartos o día no que o xogo saia e o xogo no que cando hai un directo de Xbox a ver se sai algo deste xogo dunha vez. Non pasa nada se non sai, non vou poñer en modo, sabes, hater, pero sí que é o xogo que máis ganas teño por riba de calquer outra cousa. E xa está. Sabeme un pouco mal falar de zombies e non falar de The Last of Us, pero bueno, The Last of Us tanto se falou, a verdad. Sí, bueno, aquí non lle dimos tanto a Last of Us de momento. Direi, o que eu só soy o 2 inteiro. Son che raro. Eu tenho unha dúbida sobre un empecé no 3 veces desto que xa estou canso de empezar outra vez. Levo 5 ou 6 horas sí. Bueno, en fin, voltarei. Entón, neste punto non sei se empezar a serie antes ou empezar o xogo antes. Eu teño unha dúbida sobre o State of Decay. Decay non é Donkey Kong? É que non vi ningún macaco nin simios por aí no xogo. Bueno, pero hai un cervo que propio Claro. Efectivamente. Sí, claro, exacto. E pues bueno, sí. pues non imos falar de todos os xogos de zombie, ao final vamos coas nosas escollas, pero bueno, por citar algúns que creo que tampouco os cita aquí o que nos deixastes polo público, teríamos, por exemplo, o Dead Space, que aparte de ter un remake fai pouquiño. Aparte creo, non sei se destos remakes, que en algúns casos pasa que ahora hai remakes que casi invalidan o xogo original ás veces, que é unha mellora tal que irte ao xogo antigo ás veces é un pouco máis complicado.
teríamos tamén falamos un poquinho deles cando falamos de aventuras gráficas no anterior programa, que os de Walking Dead, de Telltale, tamén, pois, apetece esta parte un pouco máis narrativa. E estou me deixando... sí, primeira persoa con mecánicas de parkour teríamos os Dead by Daylight, que creo que tamén son zombies, ou de por aí, que eu se lembro tamén ese sí que lle digo ainda un poquinho máis, que aparte creo que hai por aquí polo chat, creo que hai xente que lle gusta bastante esa franquía. E nada, pois bueno, que tamén quedan por aí. E antes de meternos cas recomendacións do público, vamos con dos apuntes de sagas, non se chama de fetiche, pero bueno, sagas amigas de John, vamos a chamar así. Bueno, amigas ou non tan amigas, se compran 20 euros por cando sacan un xogo antigo. Non sei para nada o que me traes de Sonic, mira que eu digo eu. Ben, primeiro, para zombie, eu cando xogo Pokémon GO que vou pola rúa, estou super zombie. Non me entero de nada que pasa ao meu redor, podenme matar, podenme atropelar un coche. Ben, pero eu viña a falar outra cousa, viña a falar de dúas cousiñas. Primeiro, unha serie de animación que está no YouTube, que non é oficial, está feita por un canal que se chama... tiño que apuntado, Vale, non apuntei aquí. Mast, esmagado en inglés, Mast. Que se dedican a facer isto, animacións basadas en videoxogos. E teñen dúas miniseries que son con a mesma premisa, pero son lixeramente diferentes, non é que unha sexa a continuación da outra, que son Sonic Last Life e Sonic First Life, que parten da premisa de que cada vez que o Sonic morre no videoxogo, vai como a un alén, a un afterlife, en que se xunta con todo o resto de vidas que tiveron e pode ver a través dunha pantalla o Sonic actual como está pasando a vida. Entón, Sonic, na vida real, pénsase inmortal, cando realmente non é que sexa inmortal, senón que cada vez que morre, revive, porque ten unha vida extra e non lembra que morreu, e o Sonic que morreu está nesa outra zona. E son dúas miniseries que están xeniais. A primeira dela, Sonic Last Life, que é a primeira, vai sobre que Sonic está na súa última vida, entón o Sonic que morre é a última vida que ten e xa non pode máis. Partindo desa premisa, non vos desvelo máis detalles da trama. E o segundo é Sonic First Life, que é o revés. É a primeira vida que ten Sonic, que morre e vai a ese alén, e entón vai vendo como vai morrendo, xúntanse todos os Sonics que están mortos para tentar que Sonic non morra máis, ou de verdade, evitar que haxa máis Sonics mortos. E está moi ben, vense moi rapidiño, está moi divertido, parten dunha premisa moi interesante, e a ligazón cos zombies é que todos os Sonics están mortos, entón ves un Sonic que está queimado, outro Sonic que ten aquí unha cousa na cabeza metida, entón todos os Sonics serían zombies. Está un poquinho pillado polos pelos, pero que eu non entendo de zombies, entón falo do que sei. E segundo, e xa para acabar, moi rapidiño, falo do Pokémon Zombie, porque en Pokémon hai un zombie, só que non entendido como o concepto mitolóxico do zombie que falamos ata agora, senón no sentido máis real. Existe no mundo real un fungo, existen varios, non? Pero hai un que é moi famoso, que é o fungo da formiga zombie, chamase. Máis coñecido como Ophiocordyceps unilateralis, que é un fungo que se mete dentro das formigas e que controla as formigas e entón fan que esas formigas vayan para o alto de plantas, que mordan a planta para que así o fungo poda continuar o seu ciclo vital, reproducirse, espallar as esporas e tal. E baseado niso, fixeron dos Pokémon, Paras e Parasect, que son Pokémon da primeira xeración que podedes xogar no Pokémon Verde Folla, pero sen comprarlle Nintendo. Pirateadese iso. Entón, a cousa está que no primeiro o Paras, Pokémon se evoluciona Paras en Parasect. Pois Paras ten unha relación simbiótica entre o animal, o insecto e o fungo, pero cando evolúe, para Parasect, o que conta a Pokédex é que o fungo toma o total control do Pokémon de maneira que o animal en sí, non, a parte animal do Pokémon, é un zombie. Podes ver nas entradas que ten na Pokédex
que mesmo nos xogos, o sea, xogos para nenos, pon que o fungo tomou control do bicho e que o bicho perdeu calquera tipo de conciencia e que non é un ser sentinte xa máis. Que está plenamente... É iso todo o que teño que decir. Pero está ben pillado. Aparte, diré que esta tarde cadroume que levo esta semana escoitando podcast que ten Neil Tyson Gris, bueno, dos que fixo a nova versión de Cosmos, e xusto escoitei un que falan de monstros e demais. Entón, falan de zombies e xusto citaban o caso este das formigas zombie, co dos fungos e demais. Incluso tamén creo que mencionan Last of Us e os Monster Hunter. Pasa, Monster Hunter é outra cosa máis de monstros. Tá? Pero citando Last of Us, co cal que xente a nivel de coñecemento científico está falando tamén destes exemplos. O sea, que o Parasect encaixa de perfecto. O sea, que non... Nada de mal pillado. E antes de acabar, quería responder unha pregunta que fixo antes Tas, creo que foi, que é a diferencia entre un zombie e un ghoul. O zombie é cando é un cadáver que revive, e ghoul é cando tiras a portería e metes a pelota. No. Entón é ghoul! Non pode ser. Que facemos con este home, croquetas? Que facemos? Dios mío. Sí, porque da axuda nunca me acordo a min de pedila, pero en fin. Bueno, sí, estamos coitando un dos xogos que hai comentar a xente. Vamos a ir xa cas mensaxes do público cando deixe de maximizar ventanas que non quero poñer en alto. Primeiro, lembrar que podes responder sempre en Blue Sky en Instagram. Imos primeiro co Blue Sky, que así podemos ver en pantalla. A pregunta, pois eso, zombies en videoxogos. Bueno, temos aquí unha imaxe, este é o Zombie U, creo tamén, non, John? Que, polo que teño entendido, xa vendo un xogo do 86 de Ubisoft, este era, creo que, a versión de Wii U, que sacaron aí cando Wii U. Sí, que anunciaran cando fora. Falando de trailers, o trailer do Zombie U, a min fascinoume en su momento cando presentaron a Wii U, que é tamén como un mundo zombie, e soa de fondo a música de God Saves the Queen. God Saves the Queen. Non a Freddie Mercury, senón a raíña de Inglaterra naquele momento, que agora é un rei. Non, que ten un irmán, si, xa sabemos, veña. Bueno, o caso, que o trailer estaba moi ben, e despois este show, como estaba na Wii U e non vendía nada, a pesar de que o que tiña de bo era o comando este, a pantalla esta da Wii U, pois sacaron tamén para o resto de plataformas, e como non lles cadraba ben, pois quitaron o U e chamase Zombie. E podes xogar o Zombie en PlayStation, Xbox e tal. Que unha cousa que Nintendo non fixo co New Super Mario Bros. U, que a versión de Switch se chama New Super Mario Bros. U, igual. Por qué? Porque Nintendo. Eu ligo todo pro que sei, sabes? Para os temas que controlo. Dinos por aquí Carlos Cés, estamos escutando tamén música dese show. Pouco contacto tiven cos zombies nos videoxogos, pero sen dúbida o mellor e máis divertido foi o Plantas vs Zombies, tanto 1 e 2. Zombies monos contra plantas aburridas. Pois alguén non coñece este xogo, que eu este xogo sabe tamén Lara que na época universitaria ten dando a turra con este xogo, tiña esta canción non oficial de Plantas contra zombies, un mundo infernal. O sea, había esta... Ay, por favor. Sí. Básicamente un xogo estilo Tower Defense, de defensa da torre, básicamente tes unha casa que tes que defender da chegada de zombies polo xardín plantando plantas que pois son camións, son bombas, a veces son muros. Está moi interesante, está moi riquiño, gráficamente super divertido. Creo que para min, o sea, é un xénero que me gusta os do Tower Defense e creo que é o melloriño. Está nese punto de sinxelo, pero que ten posibilidades e variedades de facer as túas os teus propios xardíns con diversas plantas, bastante chulos, e son moi simpático. A parte ten unha serie de xogos extras e minixogos moi interesantes, sí. Había un zombie aí que teña instalado o VLC. Efectivamente, ten un cono, creo que os do fútbol dirían que ten un arbeloa, non sei, cousas bellas que me tengo. Dinos tamén, Carlos, o outro contacto foi no World of Warcraft, pero desde outro lado, ser a non morta que aterra os aldeáns durante o Samaín.
que, bueno, que estados alterados en xogos tipo rol e demais, pois tamén témolos en máis casos. Tamén di que hai unha combinación das dúas cos anteriores. Sí, no World of Warcraft podes xogar o Peace Bloom versus Ghouls. Ou, como di John, versus Ghouls. Vemos aquí unha imaxe de unha cosa que se asemella a Planta versus Zombies, pero entendo que dentro do motor do World of Warcraft. E remata cun dito de sabiduría popular acompañado de imaxes de Planta vs Zombies. Do refrán popular: a Guadalupe de Rianxo vai de non morto que non foi de vivo. Non entendo de a Guadalupe de Rianxo. Non é a Santander de Teixido. Bueno, pero en Rianxo tirarán para casa, claro. Non sei, non coñezo Rianxo. Para Santander de Teixido tamén valerá. Un saúdo para Castelao que nos estará vendo, que era de Rianxo. Efectivamente. Non sei se tes por aí escaletaman podes ir comentando algún dos xogos por aí. Sí, en Instagram dicíanos Lilium non son moi de temática zombie, mais a expansión do Red Dead Undead Nightmare gustou. Entendo que fala do Red Dead Redemption, non? Sí, que hubo un DLC de primer show que era en plan zombies. Que aparte, antes falabas tamén de xogos xaponeses que non falan máis, creo que do Yakuza tamén houve un Dead Souls, unha cousiña así, que era como un spin-off. Sí, Dead Souls en 2012, pero bueno, isto xa cando chegara, pasa que creo que saiu no Xapón, non sei se... non, en Europa tamén. Este saiu en Europa tamén. Que o Red Dead Redemption só hai unha versión, non hai despois o Blue Dead Redemption ou non é como Pokémon, non? Diamante, Zafiro, claro. Lobo Adrián da Fe dinos, State of Survival. Na pandemia enganche total. Non controlo este, non sei se... State of Survival, State of Survival. Nada, bueno. Sí, soame. Bueno, en fin. Sigo eu? Sí, veña. Albert Nove López, Resident Evil Remake para GameCube. Eu nunca tive unha GameCube, a verdad. Pero... Eu sí, das miñas cosas favoritas. Meus pais non me querían. Claramente. Dicir que a versión de GameCube é a que tedes agora como Resident Evil, non se chaman, ahora xa remaster HD e tal, pero bueno, digamos que é unha das versións tamén estas que acaban matando un pouco a versión original, en la que eu tengo moita cariño, que a teño aí na Saturn e tal, pero sí que melloran tantos aspectos e expanden tantos aspectos que está moi chulo. Eva Farto di, bueno, non di ningún xogo, pero danos aquí o debate, que non entramos moito nel, pero zombies ou infectados? Hai creadores que les molesta a confusión. Bueno, pues que escriban aquí nos comentarios de YouTube. Eu sei que sabía cal era a diferencia, pero esqueceume porque xa teño unha idade. Pero podes eu creo que explicar? John, fai un chiste sobre isto rápido, veña. Estou pensando, non teño... No, a ver, isto moitas veces ven dun comentario da serie web, bueno, creo que era unha sección de Muchacha Nui que estaba en Hokutomo Hamuto, que decía los zombies de 28 días despois non son zombies, que son infectados. É un pouco o comentario. Entón, a partir de aí, digo, no, se corren son infectados, se van lentos son zombies. Bueno, a ver. A ver, igual é spoiler, pero os zombies non existen na vida real. Entón poden facer o que tú queiras, sabes? Todavía. Exactamente. Ampliando sobre o xogo que você comentaba antes, o Dead Souls, di que hai un minixogo onde axudas a Michael Jackson a escapar de zombies. Sí, é que Michael Jackson en franquías de Sega ten aparecido unhas cantas veces, non só, aparte do seu propio xogo. Está por aí. Que nos di por aí Diego Bouzón? Diego Bouzón di Guns, Gore and Cannoli. Non coñezo o xogo. Ten o seu punto, por non dicir Resident. Aínda que saio en defensa do Resident Evil 3 Remake, criticado por cambiar a trama do original. Guns, Gore and Cannoli estou en un xogo de acción así un pouco... What's going on there? Nazis? Sí, un pouco de nazis zombies. Bueno, é unha película zombies nazis, creo que é. Nazis zombies, valga a redundancia, non? Obviamente, pois é un xogo de disparo un pouco, unha estética así un pouco flash, un poquinho pola animación e demais, pero bueno, de acción en desplazamento horizontal. Está chulísimo. Sí. A estética é interesante. Precioso. Pues xogo de 2015 neste caso.
pois eso, Guns Gore and Cannoli. Se buscades Cannoli con C, eu creo que non habrá moitos xogos que teñan esa palabra nesto. E ten cooperativo online, como estamos vendo aquí na pantalla. E logo tamén... Agora... Sí, no, di. Non, que agora que vexo eso, lembreime do mítico xogo de recreativas Neo Geo, Metal Slug, non me sei o nome, que tamén no Metal Slug tamén te convertes en zombie, que me acaba de vir agora a cabeza. No 2 ou no 3, non lembro agora, pero creo nun deses dos. É que empezas a misturar os Metal Slug tamén, chega un punto. Bueno, saída en defensa do Resident Evil 3 Remake, que foi criticado por cambiar a trama original. Creo tamén se criticou porque quitaba algunhas cousiñas e era un pouco máis curto que o xogo original por iso. Cabazawin, xa por acabar de pechar o ciclo do Resident Evil, dio 4, dos xogos máis influentes, sobre todo co tema da colocación da cámara detrás do ombro e demais. E o remake funciona moi ben, pero sí que en este caso sí que son versións compatibles o remake e o original. Que é un xunto ao Doom é o xogo meme de que está en todos os sitios, pois hai versións para todo, para xogar en todo. Que máis? Mira, deixo a Ana, que lle vai gustar. Sí, Syslax, do meu equipo, State of Decay 2, cando saia o 3, Syslax, facemos unha base. É que eu sempre quero ter xente coa que xogar, pero non a todo o mundo lle gusta, Iago. Bueno, ben. O mellor o 3 che gusta, se hai así como uns tervos simpáticos. O 2 me gusta, o que pasa que creo que andaba mil cousas daquela época. Que estaba unha tolemia que facíamos 3 vídeos a semana estas cousas. Sí, penso que te estaba petando tamén un pouco o ordenador naquele entón. Non sei, quero lembrar. Pandemia, cousas da pandemia. Mira, JPV, un que preguntaste por ele, creo, John, dinos o Dead Rising 3, falando tamén de outros xogos de zombies de Capcom tamén, que el di que é mellor o 1, pero que xogou máis o 3. Do 1, creo que tedes un remaster deluxe, creo que chamaron, que agora xa non sabe que chamar. Realmente un remake, porque están feitos assets casi todo de cero, pero chamaron remaster deluxe porque non é un tratamento logo nos outros apartados tan revolucionario, digamos. E por último, que anda por aquí por o chat tamén, Xerxes dinos o DLC Zombie Defense Mode do Civilization 6 e as stories post-gen do John que anda zombie. Como xa dixo antes, que anda pola rúa zombie, que hasta lle poden atropellar, pero se te atropelan estar zombie non che pasa nada en principio, non? Vale, igual, non probes, por si acaso. Non sei, non se anula. Matar un morto, vive. Ou como é... Claro. Mais e máis e máis. Claro, menos e menos e máis. Por menos e máis, entón. Bueno, non sei, non son eu experto neste aspecto. Pois nada, ata aquí o momento zombítico de Reconcho Gamer Podcast. Nada, aproveitamos para lembrar que seguiremos con zombies esta semana o sábado co Resident Evil Wrecking, directo pola mañá, de sábado, xogando un poquinho o xogo, algo máis comentaremos semana que ven. Pero ahora vamos xa que veña co xogo final. E como dixemos antes, non imos facer hoxe listaxe como facemos habitualmente. Hoxe vamos facer o xogo este das 20 preguntas. Así que xa sabedes como vai a cousa. Cada un de nos pensa un xogo. A ver se nos dá tempo. Bueno, non vamos horriblemente mal de tempo. Bueno, se sacamos rápido, vamos para máis. Entón, cada un de nos pensa un xogo e temos que saber que xogo está pensando, pois facendo preguntas de sí ou non. Pois é de anterior tal ano, de tal xénero, protagonista masculino, este tipo de cousas. E tamén no chat pois podes axudar a tanto preguntar como intentar dicir cale. Quen debo los dous vos animades? Que eu xa sempre tal. Ana, ti tes un? Teño un. Veña. Pero non é de zombies. Ia facer, se queredes poño un de zombies, pero por seguir na temática, pero non. Vale, pero tedes que comezar vos ou queredes que diga algunha pista? No, comezamos nós. Vale. Eu fago a miña apertura, isto como o xedrez, tes apertura italiana, teño apertura. É un xogo de despois do ano 2000? Non. Vale. Non. Despois do 2000, que é 2000 ou anterior? Non, é anterior ao 2000. Vale. É de xénero plataformas? Non. Vale. Vale, vos seguirte bueno, por como fixecho o xesto de que é case 2000, vamos a pensar que despois de 90 tal. É un xogo saído en consolas primeiro? Sí. Vale. Consola, ok. Ben. É multiplataforma?
Saiu en varias consolas diferentes. Ou son unha? Por multiplataforma entendes unha Nintendo, unha Xbox ou Xbox isto? Non, ou seja, que de compañías diferentes. Máis de unha. De compañías diferentes non, Vale. só dunha. Saiu en consolas Sony? Non. Non. Co cara Nintendo, sea antes do 2000... Saiu en consolas Nintendo. Ou Sega, pero me extrañaríame. Non sendo eu quen está propoñendo o xogo. Nintendo. Sí, Vale. de antes dos 2000. É un xogo saído en Nintendo 64. Sí. Vale, creo que vamos por 7. Vale. Ben, Temos as consolas solo, realmente, porque xa non... Bueno, é o ano, máis ou menos. máis ou menos. Bueno, sí, entonces de 4 xa... Cantos xogos ten? 600. Non estamos tan mal. No, 320 pico. Bueno, pues, pero contando os exclusivos do Xapón e tal, e os do 64 de 10. Sí, 320 pico. Sí, Expedition 90. Pero pequeniños, sí. mellor aínda. É unha franquía de Nintendo. É parte dunha franquía de Nintendo. Bueno, Vale. sí, pódese dicir que é franquía de Nintendo, sí. Vale. Sí, Vale. sí. É que eu son un pouco purista coa definición, pero sí, digamos que sí. Está dicindo un pouco rara. Kirby de HAL Laboratory, Pokémon é de Pokémon Company, por aí por Vale. os tiros. Exacto, por iso digo. Un second party máis que un first party. Sí. Protagonista é humano. Sí. O protagonista sí. Vale. Define humano. Que non é Banjo-Kazooie. Va a buscarnos con iso. Non é. Por exemplo, Xerxe, vamos pensar iso. Humano, É que estaba tirando por Rare e non... No, porque dixen eu raro, pero non é raro. Sí, pero... Non temos o xénero ainda, Non é plataformas. Non é plataformas, xa no 64 poucos xéneros máis hai, porque RPGs non hai moitos. Hai o Quest 64. A ver, é que non sabría dicirche que xénero isto, é un plataformas, se isto me equivoco. Isto non é un plataformas. Non é un plataformas. Non sei que é, pero un plataformas non é. Vale, Ou se que mellor non imos ir a plataforma, vale. Entón, non é un first person shooter, non é o 007 GoldenEye, tampouco é de conducción. Ui, cantas preguntas estás a facer, yo? Non. Non conta. Vale. Claro, porque se non é plataformas máis case, estou eliminando todos os xéneros. Mira, é un xénero que agora que estou abrín a Wikipedia para mirar, e é un xénero que nunca lira na vida. Que non digo que non exista, porque agora que o penso, sí, pero nunca me dará por pensalo, non sei. E agora que estou na Wikipedia podo dicir que podo rectificar e dicir que é do ano 2000, o que pasa que antigamente os xogos saían en Xapón uns meses antes. Pero é correcto porque dixen posterior ao 2000, o cal é 2000 anterior. Vale, entón non digo nada. Vale, pista xa nos quedamos con 2000. Dios, estou super en branco. En 2004 xa non había tantos xogos, John. Bueno, esto Prota? O Perfect Dark non é porque é un shooter. O protagonista é unha muller. Non se sabe. Non é importante. O protagonista non é importante. Ni mal que liei. O xogo en primeira persoa. Sí. Claro, por iso digo que non é importante. Non se ve. Bueno, pero non é mesmo que James Bond, que o GoldenEye, que sabemos que tal, o Perfect Dark, tal. Pero eu teño unha teoría, pero... Teño unha teoría, pero non... Extrañame que yo non a dixera. Cal é a túa teoría? Eu non digo nada, pero cal é a túa teoría? Que un xogo dunha franquía que lle gusta a John. Que o Pokémon Snap, estás dicindo? Sí. Veña, vou darle. Tasty. Ala. A ver, xénero fotografía. Sí. É que cando lle un xénero que non tal... Pero técnicamente é un shooter sobre raíz. Simplemente que en vez de matar, sacas fotos.
Buah, Sí. tío, pero así soa chunguísimo. Sí, Shooter sobre... Bueno, Tes razón, a pero... palabra en inglés funciona ben. Que a palabra en inglés funciona ben. Claro, Porque é un shooter. porque de feito Sí. no anime de Pokémon facían ese xogo de palabras, que contrataban Tiras un foto, shooter, claro. pero é un shooter. Porque tiras Ah, Bueno, se queres, Interesting. dalle ti yo unha e así rematamos a media. Vale. E o protagonista é Tom Snap, o protagonista do Tom Pokémon Snap. Snap. ai, que ignorante. Esta é a última vez que xogo este xogo, xa non xogo máis. Pero eu No. supoñía que tamén non é unha protagonista ningún. É que eu descartei Pokémon porque dixen non me ve por un xogo de Pokémon. Bueno, teño un xogo pensado, cando queirades. Fago a apertura, se Comeza queda sempre. É do ano 2000, ahora, mira, 2000 ou posterior. Permíteme que o comprobe, porque eu diría que anterior... Ui, está aí no límite. Xogamos sí. moito aos 90, Anterior ao 2000. Vale. É un xogo de Nintendo? Non. É un xogo saído na xeración dos 16-bit. Non. En plan, vale. Que dixeches? Perdón, é que estaba lendo o chat. Que non saiu en Super Nintendo Mega Drive. Non é de Pero é 16 un bit, ni é de Nintendo. Non é de Nintendo, é de Sega. É de Sega? É de Sega. Vai ser un... aquí xa me vou perder. Sí, é un xogo saído no ano 95 ou posterior. Posterior 95, correcto. Posterior 95. Vale, temos 5 anos para xogar, creo. 95, 96, perdón, 96, 97, 99. Co cal, se Sega, ten que ser ou Saturn ou Dreamcast. É un xogo de Dreamcast. Correcto, é un xogo de Dreamcast. Originalmente de Dreamcast, vaya. É un xogo de plataformas. Non. Non é o Sonic Adventure. É un shooter. Non. O sea, é un xogo que ven dunha recreativa. Penso que non. Porque non dirías que é de Dreamcast, claro. Porque é anterior. Non. Aquí pon que existiu unha versión en... Ah, non. Foi planeada, pero non saiu en recreativa. O sea, non. É originalmente de Dreamcast, aínda que ten ports para outros sistemas posteriormente. É un xogo de carreiras. Non? Digamos que hai disparos nese xogo. Non. A mecánica principal involucra disparos. Non. Vale. Non é Shadow the Hedgehog. Non. É un chiste. E dixo que non é de recreativas, entón non pode ser... Sega, o sea, non é unha House third of- party. De Sega, entre o 95 e o 2000, na Dreamcast. É un 98. xogo de pelexas. Non? Non, porque non dixes que recreativas, non. No, Carai. e parte un xogo 98 ou 99, porque non hai máis. Dreamcast, o sea, Vas ben? e sair logo port en outras. Noutra, diría, en singular. Protagonista femenino. Non. Non é Space Channel. Bueno, quero dicir, non lle sei o xénero, son animais. Bueno. Ahora de repente os animais. Son animais. Na Dreamcast. Sega. De Sega. De Sega. Tamén doendo a min, Vou polo libro Ramón Mendes. Sí, extrañame que non nos saques, Iago, porque... E non é unha Pero- plataforma. Non é o Animais Baku Baku. É que hai un xogo que se chama Baku Baku, por eso estaba Define animal. Define animal. Define humano. Ai. Non, si, realmente unha boa pregunta, define animal, porque o mellor son animais imaginarios, son animais reais. Son animais Do mundo. reais. Están cartunizados, pero son animais reais do mundo. Cartunizados. O sea, cartunizados. Teñen Claro. teñen un estilo propio, pero son animais do noso mundo, que existen mamíferos, como ben di Lirio. En principio, falamos antes de comezar este podcast que iba a buscar cousas raras. Porque No, agora...
Non é raro, eu teño falado neste podcast deste xogo e o Iago ten ese xogo na súa casa. É un xogo que se pode xogar por internet. Sí. Vale, xa resolvo. É o Chuchu Rocket. O Chuchu Rocket. Chuchu Rocket. Tasty. Era o primeiro xogo que se pode xogar por internet, en Dreamcast, en consola, e había ratiños. Sí. E ten un port para tivo un port posterior en 2001 para Game Boy Advance, que é o que xoguei eu. E agora hai algo en Apple Arcade que non sei por que non saen no resto de plataformas, porque sería un xogo bastante xeitosiño e bastante interesante de ter. Sí, pero bueno, pero é unha secuela do xogo. Creo que é a secuela. Para que non coñeza, pois un xogo así de cabezas de acción un pouco, no que tes que guiar uns ratiños a uns foguetes sen que cheguen aí uns gatos polo medio a levarte por diante. E se xogase multixador, pois cada un ten un seu foguete, ten que meter os seus ratos. Un pouco como o dos hipopótamos, tes o tragabolas, pero un pouco feito videoxogo, por entendernos. Está ben. Chuchu é a onomatopea que fai o rato en xaponés. Dai o nome Chuchu Rocket e o nome de Pikachu. Porque pica é a onomatopea que fai o lóstrego, a electricidade, vaya, a faísca de electricidade, Chuchu, o do rato. Eu pensaba que chu era por bico, porque chu significa bico en xaponés, entón pensaba que era como bico eléctrico ou algo así. Pikachu. Sí, pues, se cada vende todo un pouco. Cada vende todo un pouco, pero... Non, penso que tes máis razón que a min, porque Pikachu é un rato. Sí, un rato eléctrico. Exacto. Abrimos aquí o novo podcast dedicado ao análise lingüística do xaponés. Gracias. Sí. Itadakimasu. Eu deixarme en arigato gozaimasu, así que xa por aí vamos. Veña, vamos con sintonía despedida, que habrá que ir indo tamén xa, veña. Eu tiño xe un pensado que sei que estás requis sabe calé porque está hoxe de novo aniversario, así que se eu quero poñer polo chat, pero bueno, son xa aparecerá outro día. Queda aí. Pois nada, graciñas a toda a xente que estiveste hoxe en directo aquí no Twitch, twitch.tv/recunchogamer. Lembramos que imos ter estes días no Recuncho. Este mércores temos final do Zelda, a ver se damos pasado, e algún vídeo xogo en galego. Xoves daremos un repaso aos xogos do Steam Fest. O venres, a eso das 3 da tarde, teremos o Pokémon Direct, digamos, bueno, Pokémon Presents, sí. Un Pokémon Presents. E o sábado pola mañá estaremos co Resident Evil Requiem. Así que, bueno, despois de uns días sen facer stream, pois, ala, empacho, non querides? Igual non, pero aí vai. Nada máis, lembrar que en @recunchogamer tamén podedes ver o resto de contidos que imos subindo ao longo da semana. E tamén, lembrade que se queres atopar videoxogos en galego, sigue aberto e imos metendo novos xogos. Hai uns novos, 8 xogos novos nestes últimos días, que no portal xogalego.gal, e podes tomar videoxogos en galego, e a medida que van pasando, pues eso, cada 1 ou 2 semanas imos tamén lembrando por redes sociais algunhas das novas incorporacións, e imos facendo tamén algún vídeo con novos xogos en galego para que os coñezades, teñades aí a man tamén. Nada máis, graciña John Amil, arigato gozaimasu. Ana, domo arigato gozaimasu. Kimi meta. Itashimaste. Moi ben, isto cosa do reintegracionismo, non? Que nos leva por esta comida. Vamos a reintegrar de aquí a Xapón. Buscando aquí o xogo Mareas Divas. Bueno, Mareas Divas chegará algún día. Mientras tanto, nada, próximo martes tamén voltaremos con podcast, así que nada, gracias por outro programa máis, vémonos na próxima. Adeus, chao. Saudiña. Ven, que sai agora, aí.